vai ser tanto como eso, pero está aí... Non é a primeira vez que o Bloque Nacionalista Galego leva ao pleno unha iniciativa coa que reclama o arranxo ou acondicionamento desta zona de Lecer, situada na contorna do Campo da Alta, na zona de Cabío. Nin antes o Partido Popular, nin agora o goberno de Nos Pobra mostraron o máis mínimo interese polo seu arranxo, polo que dende a formación frentista volven a insistir na necesidade de acometer unha actuación de mellora deste espazo recreativo. O BNG xa presentou en varias ocasións iniciativas relacionadas co mantemento e co arranxo e coa posta en valor de toda esta contorna, pero pasan os anos e non se pon man a nada. Tanto esta zona recreativa que xa perdeu parte das mesas e dos bancos, que ten os accesos moi deteriorados, como o paseo que comeza aquí, nesta área recreativa, remata na praia de Cabío, están destrozados. O mirador xa non ten apenas o valado que o circunda, a cartelería, os cartéis informativos que había en todo o traxecto están ilexíveis, o parque infantil que se sitúa ao final deste paseo, ao principio da Praia da Lombiña, perdeu parte do seu mobiliario, etcétera, etcétera. Para o BNG, trátase dunha zona moi concorrida, principalmente na época estival, polo que piden o seu arranxo urxente, evitando así o estado de abandono no que se atopa actualmente.